Ola a todos, chámome Rosa Crujeiras e son profesora no Departamento de Estatística e Investigación Operativa da Universidade de Santiago de Compostela. Nesta píldora bioestatística de hoxe imos falar do ANOVA, da análise da varianza. Seguro que moitos de vos estades familiarizados ou coñecedes esta técnica, ben porque a utilizáchedes no vosso traballo ou porque vos atopáchedes con este método ao consultar algún artigo de investigación. O que imos a tratar de facer hoxe é xustificar a necesidade dun método como o ANOVA, describir en que contexto podemos aplicalo e despois falaremos tamén de algúns aspectos máis técnicos como a construción do estatístico de contraste no que se basea esta técnica ou o resumo da información que empregamos a través da táboa ANOVA. Para ir fixando ideas e conceptos ao longo desta presentación imos apoiarnos nun exemplo e imos resolvelo utilizando algún software estatístico ben coñecido como R ou SPSS. Imos empezar, entón, facendo unha breve introducción á ANOVA e vendo un exemplo da súa aplicación. Para que serve o ANOVA? O termo ANOVA, deriva do nome Analysis of Variance, en inglés análise da varianza, é a técnica máis comúnmente empregada para a comparación de grupos de medidas, xeralmente cando temos 3 ou máis grupos. Este é o caso do exemplo que imos a presentar, que corresponde a un estudo realizado por Parle e colaboradores no ano 89. Estes autores trataron de estudar a relación entre o xenotipo do xen receptor de estróxeno e a idade ao diagnóstico en 59 pacientes, 59 mulleres que padecían cancro de mama. Por que era interesante este estudo? Ben, pois o xen receptor de estróxeno atópase sobreexpresado na maioría dos cancros de mama e ademais presenta un polimorfismo que dá lugar a 2 alelos diferentes. Estes 2 alelos establecen 3 xenotipos, individuos homocigotos con respecto ao primeiro alelo, homocigotos con respecto ao segundo alelo e individuos heterocigotos. Para ver unha representación dos datos dos que dispoñemos, temos aquí uns diagramas de caixa para cada un dos xenotipos e a simple vista podemos observar que, por exemplo, non hai observacións atípicas, non hai datos de idades anormalmente altas ou baixas en ningún dos grupos. O segundo grupo presenta unha maior variabilidade, pero, por exemplo, no tocante a unha medida de localización, como é a mediana, e que se representa coa barra horizontal, que se sitúa dentro das caixas, vemos que os grupos 1 e 2, os 2 primeiros xenotipos, presentan medianas máis semellantes que o terceiro grupo. Isto a nivel gráfico e a nivel numérico podemos ver a táboa que temos aquí, onde para cada un dos grupos temos o número de observacións neles, 14, 29 e 16, para cada un dos xenotipos, e a idade media. Acompañamos tamén, ademais, o intervalo de confianza para a media ao 95%. Observando o valor das idades medias, xa nos damos conta de que os 2 primeiros grupos presentan medias semellantes, mentras que o segundo grupo presenta unha media sensiblemente máis baixa. Pero a pregunta é, esta diferencia que nos observamos é estatísticamente significativa? Ben, pois iso é o que vamos a tratar de resolver con unha ANOVA. O ANOVA o que fai é esta comparación a través do establecemento dun contraste de hipóteses. E a hipótese nula que imos a fixar é de que as medias de todos os grupos son iguais. Por suposto, interesante será detectar se hai diferencias entre eles. O ANOVA nos permite facer esta comparación, pero, cuidado, baixo certas condicións, que tamén veremos a continuación. E se rexeitamos a hipótese nula de que as medias son iguais, pois será interesante detectar en que grupos se producen estas diferenzas ou tamén ver se temos grupos homoxéneos con respecto ás súas medias. Ben, tendo isto en conta, vamos a describir en que contexto podemos aplicar unha ANOVA. Que temos e que queremos facer? Bueno, do que imos a dispoñer cando podemos aplicar unha ANOVA é dunha serie de mostras, que están repartidas en grupos. Neste caso, imos a denotar por I maiúsculo o número dos grupos dos que dispoñemos. En cada un deses grupos temos mostras con unha serie de observacións. Os grupos son independentes entre eles e as observacións dentro de cada grupo tamén o son. Ademais, o que se supón é que estas observacións proveñen de distribucións normais en todos estes grupos e coa mesma varianza, o parámetro sigma cadrado, que se denota, podes ver aí na transparencia, denota a varianza de todos os grupos. Partimos de que é a mesma. Polo tanto, o factor que pode diferenciar estes grupos é a media, denotada aí por mu sub 1, mu sub 2, ata mu sub i.
Coa ANOVA o que imos é a contrastar se as medias son iguais para todos os grupos fronte a unha alternativa de que, cando menos, existen dous grupos con medias diferentes. No noso exemplo, temos tres grupos, vedes as observacións denotadas por I1, I2, I3. No primeiro grupo temos 14 observacións, 29 no segundo e 16 no terceiro. E o que imos a contrastar é que a media no primeiro xenotipo coincide coa media da idade no segundo xenotipo e tamén coa media da idade no terceiro xenotipo. Vendo isto e contando solamente con tres grupos, podemos pensar, por que non comparar os grupos 2 a 2? Imaginemos que comparamos, por exemplo, o grupo 1 co grupo 2, o 1 co 3 e o 2 co 3. Como poderíamos facer isto? Bueno, pois isto podemos facelo a través da proba TED-Student, a través do T-Test. No contexto de dúas poboacións normais e independentes, a proba TED-Student nos permite ver se as medias de dous grupos son iguais, baseándose nun estatístico de contraste que considera a diferencia entre as medias mostrais convenientemente estandarizada. Denomínase a proba TED-Student, pois porque este estatístico segue unha distribución T. A cuestión é, podemos entón aplicar de maneira repetida test de student para comparar os grupos 2 a 2? A verdade é que isto non é unha boa idea, pero non é un problema exclusivo da proba T ou do contexto do ANOVA, senón que vai máis aló. É o problema das comparacións múltiples en estatística. Cando un fai repetidamente test, o que ocorre se incrementa o que se denomina o family wise error rate, é dicir, incrementamos a probabilidade de rexeitar a hipótese nula aínda que esta sexa certa. Poñamos en situación, nós cando facemos un contraste de hipótese, fixamos sempre un nivel de significación, poñamos un 5%. Isto que quere dicir? Pois que estamos dispostos a asumir un erro que consiste en que de cada 100 veces que a miña hipótese nula é certa, pois rexeitamos 5 veces, debido simplemente a cuestións do azar. O que pasa cando facemos contrastes múltiples é que este erro se incrementa. E no noso caso, o que pasaría sería o seguinte: nós temos tres grupos coas medias iguais. Supoñemos que as nosas medias son iguais, é dicir, que a hipótese nula é certa. Para comparar os 2 a 2 facemos tres comparacións. Primeiro grupo co segundo, primeiro grupo co terceiro e segundo grupo co terceiro. Entón, se en todos esos casos a hipótese nula de que as dúas medias son iguais, cal sería a probabilidade de rexeitar algún deses test? Nos agardaríamos que fora do 5%, xa que esa é a significación que fixamos, pero é unha significación a nivel individual. Cando temos tres probas que repetimos unha e outra vez, e o que temos é a significación do 5%, esta probabilidade de rexeitar a hipótese nula ascende ata o 14%. Por lo tanto, non parece ser unha boa idea facer test repetidas veces. Outro dos problemas que nos podemos presentar aquí, ou outra das cuestións, é que nós cando falamos do ANOVA pensamos en contrastar igualdade de medias, en comparar medias. Entón, por que utilizar unha técnica que se basa nunha análise da varianza? E é máis, de que varianza? Cantas varianzas temos? Podedes ver nesta figura pois as representacións de tres distribucións e abaixo tedes en liñas verticais mostras de cada unha delas. Aquí, se nos calculáramos as medias mostrais, pois poderíamos observar que son diferentes. Esta realización, esta situación, permitiríanos distinguir as medias dos tres grupos. Por que somos capaces de velo? Ben, porque a variabilidade que temos entre os grupos, a variabilidade que hai entre esas distribucións, é suficientemente grande comparada coa variabilidade dentro de cada un dos grupos. Non ocorre o mesmo no segundo gráfico. Son tres poboacións nas que as súas medias son diferentes, se corresponde coas medias do primeiro caso, pero o que fixemos foi incrementar a dispersión nos tres grupos. E aquí, se observades as realizacións de mostras para cada un deles, que están representados en liñas verticais de cores no eixo X, pois vedes ver que seguramente non seríamos capaces de distinguir de que grupo provén cada unha. No noso exemplo, o que temos aquí son representacións, aproximacións das densidades da idade para cada un dos grupos. Non é ningún modelo paramétrico, pois porque non coñecemos exactamente de que poboación veñen os nosos datos, pero simplemente vendo estas gráficas podedes facer unha idea de onde están máis ou menos concentrados os datos. A vista disto,
pois observamos o que xa víamos na táboa resumo ou tamén nos diagramas de caixa. Os grupos 1 e 2 parece que van a ser difíciles de distinguir en función das súas medias, pero o grupo 3 parece que pode representar unha media pois suficientemente alonxada dos demais. Ben, tendo estes dous aspectos en conta, primeiro, que non podemos facer test repetidas veces, e o segundo, que para poder diferenciar as medias temos que ter en conta a varianza que teñen os nosos datos, temos que ter en conta a variabilidade, imos describir como construímos a técnica ANOVA. No tocante á variabilidade, lembremos que temos dúas fontes de variabilidade. A variabilidade entre os grupos e a variabilidade dentro dos grupos. A esa variabilidade dentro dos grupos denominámola variabilidade intragrupos. Víamos tamén coas gráficas que se a variabilidade dentro dos grupos é grande comparada coa variabilidade entre os grupos, vainos a ser difícil detectar as diferenzas entre eles. Como cuantificamos nos a variabilidade entre os grupos e a variabilidade dentro dos grupos? Vamos a facer unha pequena representación gráfica e despois poñemos as fórmulas. Supoñemos que temos dous grupos de observacións, un grupo de observacións vermellas e un grupo de observacións azuis. Serían cantidades numéricas no noso caso. Para cuantificar a variabilidade dentro de cada un deses grupos, o que podemos facer é calcular a media de cada un deles e facer as diferenzas de todas as observacións con respecto á media do grupo correspondente. A través desas diferenzas, desas desviacións, faremos unha medida de variabilidade dentro do grupo. De que maneira? Elevando esas diferencias ao cadrado e acumulándoas todas, ¿vale? Sumándoas. Para ver a variabilidade entre os grupos, para cuantificar a variabilidade que temos entre eles, consideraremos todas as observacións dentro dun mesmo grupo, ben? E calcularemos a media global, que é a estrela que aparece aí en amarelo. Para ver a diferencia que hai entre os grupos, tomaremos un representante en cada un deles, que serán as respectivas medias. E o que faremos será calcular as diferenzas entre a media do grupo vermello e a media do grupo total e a media do grupo azul coa media do grupo total. Esas diferenzas o que faremos será, por suposto, elevalas ao cadrado e tamén acumulalas. Formalmente, isto como escribimos con matemáticas? Ben, pois a variabilidade entre os grupos a imos a denotar coas letras SC, suma de cadrados, sub B entre os grupos. Esta variabilidade entre os grupos, recordade que a que se correspondía con facelas desviacións entre as medias, vale? A desviación da media vermella a media azul con respecto á media central. Vedes nesa fórmula que o que facemos é sumar para todos os grupos, temos un sumatorio no índice dos grupos, a diferenza entre a media de cada grupo, que se denota por I sub I barra, e a media global, que será I barra. Esa diferenza ao cadrado, e por suposto o que vamos a ter en conta é o tamaño que teñen os nosos grupos, por eso se multiplica por N sub I, que é o número de datos en cada grupo. Para a variabilidade dentro dos grupos, ímola denotar tamén con SC, suma de cadrados W de within, dentro do grupo. Aquí o que xa temos son dous sumatorios. Primeiro imos movernos en todos os grupos e para cada grupo imos considerar todos os seus individuos. De aí que teñamos unha suma en I para cada grupo e unha suma en J que é para cada individuo. As diferenzas as establecemos entre cada individuo, I sub IJ, menos a diferencia, menos a media do grupo, que é o I sub I barra. Diferencia ao cadrado e acumulámolas. Ben? Ademais, o que tamén podemos ver é que se sumamos estas dúas sumas de cadrados, pois o que se obtén é unha medida da variabilidade total. Ese termo que poñemos aí ao final, se dividimos polo número de datos ou polo número de datos menos 1, o que obtemos é unha estimación da varianza. Quedémonos coas dúas partes, coas dúas fórmulas que temos arriba, a variabilidade entre os grupos e a variabilidade dentro dos grupos. Estas dúas cantidades son as que imos a comparar para aceptar ou rexeitar a hipótese nula de que as medias dos grupos son iguais. Como facemos? Pois as imos a comparar a través dun cociente. Imos a construir un estatístico de contraste. Lembrade que a nosa hipótese nula era que as medias de todos os grupos eran iguais
E nese estatístico de contraste consideramos o ratio, a división entre a suma de cadrados entre os grupos e a suma de cadrados dentro dos grupos. Tede en conta tamén que, como víamos nas gráficas ao comezo, para poder distinguir o efecto da media nos grupos, ¿vale?, para poder rexeitar a nosa hipótese nula de que as medias dos grupos son iguais, a variabilidade entre os grupos, a suma de cadrado que temos no numerador, tiña que ser moito maior que a variabilidade dentro dos grupos, que é a suma de cadrados que temos no denominador. Polo tanto, para rexeitar a nosa hipótese nula, o valor dese cociente debería ser suficientemente alto. Ben, o que ocorre que ese suficientemente alto o necesitamos medir en termos dunha distribución. E nos non coñecemos exactamente cal é a distribución do cociente desas sumas de cadrados, pero o que sí sabemos é que se esas sumas de cadrados a dividimos por uns termos axeitados que se denominan graos de liberdade, no numerador polo número de grupos menos 1 e no denominador polo número de datos menos o número de grupos, o que obtemos é un cociente de varianzas. E os cocientes de varianzas teñen unha distribución coñecida que é a F de Snedeker. A distribución F de Snedeker ten dous parámetros, I menos 1 e N menos I, que son os que determinan a súa forma. É unha distribución xeralmente asimétrica. E estes dous parámetros se chaman graos de liberdade. Imos a ver agora como decidimos, en base á distribución F de Snedeker, se rexeitamos a nosa hipótese nula ou se non temos evidencias para rexeitala, pero tamén cabe destacar neste momento que este test é equivalente, no caso de dúas mostras, ao test de Student Approbate que comentamos ao principio. Como vemos entón se o valor que obtemos no noso estatístico de contraste coa mostra da que dispoñemos é suficientemente alto, vale? Suficientemente alto para rexeitar a hipótese nula e para dicir que as nosas medias son diferentes. Bueno, pois o podemos facer a través do p-valor. Para dicir que un estatístico de contraste é suficientemente alto ou suficientemente baixo, en termos relativos, teremos que ver comparado con que. E para facer esa comparación, o que podemos mirar é o p-valor, é dicir, a probabilidade de que obtivéramos un valor no noso estatístico de contraste maior que o que observamos na nosa mostra. En termos prácticos, e como xa comentamos antes, nos cando facemos un contraste de hipóteses, fixamos sempre un nivel de significación. Poñamos, por exemplo, que fixamos un nivel de significación do 5%. Se o p-valor asociado ao noso estatístico de contraste é menor que o 5%, estamos indicando que temos unha discrepancia moi alta e, polo tanto, rexeitamos a hipótese nula de que as medias sexan iguais. Sen embargo, se o p-valor é maior que o 5%, pois o que faremos será dicir que non temos evidencias para rexeitar a nosa hipótese nula de igualdade de medias. Ben, pero toda esta información que utilizamos pódese resumir na táboa ANOVA. Podemos dala de maneira ordenada. Na táboa que tedes aquí, o primeiro que representamos son por columnas todos os elementos cos que podemos construir o estatístico de contraste. Ao comezo podedes ver a columna das fontes de variabilidade, a variabilidade entre grupos, intragrupos, dentro de cada grupo, e a variabilidade total. Temos despois os valores das sumas de cadrados, os graos de liberdade, que eran pois os denominadores que poñíamos para facer que o noso estatístico de contraste fora un cociente de varianzas. A columna de promedios, únicamente facemos a división dos valores da primeira columna cosa segunda columna, e se facemos o cociente entre os dous promedios, obtemos o F-test. Nos datos do noso exemplo, como sería a táboa ANOVA? Bueno, pois podedes ver a suma de cadrados ao comezo, graos de liberdade 2, temos 3 grupos, os graos de liberdade asociados á variabilidade entre grupos son o número de grupos menos 1, os graos de liberdade dentro dos grupos son 56, lembrade que tiñamos 59 pacientes e 3 grupos, 59 menos 3, a suma de cadrados, os promedios de cadrados son os cocientes entre as dúas primeiras columnas e o F-test pois é o cociente entre os dous promedios de cadrados. Danos un F-test de 7,86. É un valor alto, é un valor baixo. Ben, pois o p-valor asociado vedes que é de 0,00098. Entón, cal é a conclusión que obtemos? Pois, como este p-valor é menor que un 5%, rexeitaremos a hipótese de que as medias
son iguais. Ben, como podemos facer unha nova en R ou en SPSS? Para facelo en R vos poño aí dous comandos que se poden utilizar para contrastar a hipótese nula de que as medias de varios grupos son iguais, e vedes que o que vos devolve xustamente a táboa nova que acabamos de ver. Realmente aquí na táboa nova hai un cambio con respecto ao anterior, e é simplemente que primeiro pon unha columna cos graos de liberdade df, despois aparece a suma de cadrados, os promedios, o F3 e o p-valor. E como faríamos unha nova en SPSS? Bueno, tedes aquí unha captura de pantalla pois dun das últimas versións do SPSS, e o método ANOVA se atopa no seguinte lugar. Imos ao menú, dentro do menú analizar, comparacións de medias, e temos o ANOVA dun factor. Ao clicar aquí o que aparece é un cadro de diálogo no que se nos indica que identifiquemos cal é a variable que nos interesa analizar, neste caso a idade, e cal é o factor, é dicir, cal é a variable coa que facemos a agrupación, neste caso o xenotipo. Antes de ver o resultado que produce pois, este procedimento, quero que vos fixedes nalgúnas outras opcións que tedes dentro deste cadro de diálogo, que van a ser as comparacións a posteriori, o botón que pon post-hoc, e algunha outra opción que podemos utilizar. A estas volveremos despois. Ben, como é a táboa nova en SPSS? Pois aquí a tedes exactamente como comentamos antes. Variabilidade entre os grupos, dentro dos grupos, sumas de cadrados, graos de liberdade, os promedios, aquí lle chama media cadrática, valor do estatístico de contraste e significación. As diferenzas que podedes ver entre a significación que obtedes aquí e con R se deben simplemente a redondeos numéricos. A conclusión segue sendo a mesma, rexeitamos a hipótese nula de que as medias nos tres grupos sexan iguales. Agora ben, ao principio comentábamos que o ANOVA se aplica nun contexto, no contexto de que as medias sexan, de que as poboacións sexan independentes, os grupos sexan independentes, de que as observacións dentro de cada grupo tamén sexan independentes, de que teñamos datos normais e de que a varianza sempre sexa a mesma. Polo tanto, para que o noso método sexa válido e para que nos podamos fiar das conclusións extraídas de aplicar unha nova, deberemos comprobar que os nosos datos verifican estas propiedades. No tocante á independencia, pois o investigador é o que debe garantizar que os datos son independentes pois cunha toma de datos adecuada. A normalidade e a homocedasticidade a imos a poder contrastar. Por exemplo, para a normalidade, imos poder utilizar dúas probas, o test de Kolmogorov-Smirnov ou o de Shapiro-Wills. Establecen como hipótese nula de que os nosos datos proveñen de distribucións normais. E para a homocedasticidade, pois podemos contrastala utilizando o test de Leven. A homocedasticidade significa que as varianzas son iguais. E o test de Leven establece como hipótese nula que as varianzas en todos os grupos son iguais. Vexamos os resultados para o test de normalidade. Por exemplo, para o test de Kolmogorov-Smirnov en SPSS, tedes nesta táboa, dividida por grupos, os resultados para cada un dos xenotipos, pero imos fixarnos nos valores que obtemos ao final, que son os do estatístico de contraste e o máis importante, o p-valor asociado. Vemos que eses p-valores, SPSS lle chama significación, son todos eles maiores do 5%. É dicir, non hai evidencias para dicir que os nosos datos non sexan normais. En R, vos poño unhas saídas para aplicar o test de Shapiro-Wills. Neste caso, para cada un dos grupos, e o que nos devolve o valor do estatístico de contraste, é interesante o p-valor. Volvemos a obter p-valores que son maiores do 5%. Para a homoxeneidade de varianzas, para ver se todas as varianzas nos grupos son iguais, temos dentro do cadro de diálogo que víamos antes para aplicar a nova o apartado de opcións. Aí nos permite aplicar varias probas para contrastar a igualdade de varianzas. Neste caso, vamos utilizar a proba de Leven e vedes que o que vos devolve a seguinte táboa, que vos dá o estatístico de contraste, aparece grao de liberdade 1, grao de liberdade 2. Isto débese a que o estatístico de Leven segue tamén unha distribución F de Snedeker con 2 e 56 graus de liberdade, e a súa significación, o seu p-valor. O p-valor é do 0,44, é maior que un 5%, polo tanto, non hai evidencias para dicir que as varianzas son iguais. Así que se nos estamos seguros de que os nosos datos son independentes, pois podemos fiarnos de que o resultado do ANOVA é correcto. Rexeitamos a hipótese nula de que as medias sexan iguais.
Agora ben, se rexeitamos a hipótese nula, o único que podemos dicir é que hai cando menos dous grupos con medias diferentes. O interesante agora será ver entre que grupos hai diferenzas ou se podemos establecer grupos homoxéneos con respecto ás súas medias. Entón aquí o podemos facer con comparacións múltiples. Con comparacións múltiples, pero ollo, aplicando correccións que nos permitan manter o nivel de significación ao 5%. Hai tres correccións clásicas, as de Bonferroni, Tukey e Dixefé. Imos a fixarnos nas dúas últimas porque, ademais de facer as comparacións dúas a dúas, nos permiten extraer subconxuntos homoxéneos. O método de Tukey en SPSS está dentro das probas a posteriori, das probas postdoc, naquel menú que víamos, e vedes que vos devolve unha táboa na que compara os grupos 2 a 2. Fixémonos, por exemplo, na segunda fila, onde a media do grupo 2 a comparamos coa media do grupo 1 e coa media do grupo 3. Aparece a diferencia entre as medias, un erro típico asociado e unha significación. Con esa significación, o que podemos concluir é que parece que non hai diferenzas entre as medias do grupo 2 e do grupo 1, pero sí hai diferenzas da media do grupo 2 co grupo 3. Nos dá, ademais, un intervalo de confianza para a diferencia de medias. Fixadevos que, no caso de comparar as medias do grupo 2 e do grupo 1, a súa diferenza podería ser 0, e nese intervalo de confianza temos un extremo negativo e un extremo positivo. Mentres que cando comparamos a media do grupo 2 e do grupo 3, temos un intervalo de confianza cos dous extremos positivos. Isto indica que a media do grupo 2 é significativamente maior que a media do grupo 3. Para ver unha saída deste método, do método de Tukey en R, simplemente fixadevos neste primeiro dos intervalos de confianza para a diferenza que poñíamos, de menos 9,77 e 9,24. A saída do método de Tukey en R pois nos aporta unha columna de diferencias, extremos inferiores dos intervalos, extremos superiores e un p-valor para a súa comparación, e vedes que obtemos o mesmo resultado. Aparece novamente ese intervalo entre menos 9,77 e 9,25. Ben, os subconxuntos homoxéneos, o método de Tukey e o de Dixefé nos permiten extraer neste caso a conclusión de que temos dous subconxuntos homoxéneos con respecto ás súas medias. Por un lado estaría o grupo 3 e por outro lado estarían os grupos 1 e 2, que era o que víamos xa coas primeiras representacións gráficas. Como conclusións, que temos para facer unha nova? Que necesitamos? Bueno, pois necesitamos varios grupos de observación. E que queremos? Pois o que queremos é comparar os grupos en base ás súas medias. E partimos da hipótese de que as medias son iguais. E se resulta que as medias son diferentes, porque a través do contraste rexeitamos esta hipótese, pois o que faremos será unha comparación por pares e poderemos detectar tamén grupos homoxéneos. Pero, coidado, para poder aplicar o ANOVA temos que cercionarnos de que os nosos datos cumplen as condicións do modelo, a independencia, a normalidade e a igualdade de varianzas, e, cando queremos comparar con pares, temos que facelo coas correccións adecuadas. Algunhas referencias sobre o método ANOVA, hai multitude de libros, porque o método ANOVA é un método clásico. Simplemente vos poño dúas. Un é o libro de Dupont, que foi de onde extraemos o exemplo que fixemos nesta presentación, e o de Armitage e Berry, que tamén trae moitísimos exemplos do ámbito biomédico. E isto é todo. Moitas grazas.